Desde que se produciu o atentado do 7 de xullo de 2023, agraváronse os crimes contra o pobo palestino, chegando ata o xenocidio actual. Os organismos internacionais ignoran esta situación e deixan liberdade total a este estado terrorista. Ata o momento foron asasinadas máis de 65.000 persoas na Palestina e centos de persoas no Líbano e en Siria. Ante o colaboracionismo dos nosos gobernos, debemos comezar a facer boicote a todas as empresas que teñan relación con Israel. Para isto, tráiovos unha serie de tutoriais nas que vos explicarei como parar este xenocidio a través do que consumimos. Xa que hai distintos niveis de colaboracionismo con Israel, clasificaremos as empresas en tres grupos. En nivel preto, para empresas que colaboren directamente co exército de Israel ou con empresas tecnolóxicas israelenses. Nivel vermello, para empresas que teñan grandes acordos con empresas israelenses. E nivel amarelo, para os casos nos que haxa pequenos acordos con empresas israelenses, presenza en Israel ou colaboración coa promoción da ideoloxía sionista. No nivel preto temos a Lidl, que forma parte do mesmo grupo empresarial que Exem Cyber. Exem Cyber é unha empresa de ciberseguranza israelense. Antigamente era propiedade de un exmembro do Mossad. No nivel vermello temos a dous supermercados do mesmo grupo, Carrefour e Supeco. Este grupo, ademais de ter presenza en Israel, ten grandes acordos con dúas empresas que colaboran co establecimento de colonias, Genot Vitan e Electra Consumer Products. No nivel amarelo temos Alcampo, que ademais de ter presenza en Israel, tenta ocultar a orixe dos produtos israelenses. No nivel amarelo temos tamén a Aldi Norte, non Aldi Sur, que é outra empresa, que colabora coa startup israelense Trigo para criar tendas autónomas. E por último, no nivel amarelo temos a El Corte Inglés, que doa cartos a asociacións sionistas como a Fundación Hispano-Judía. Lembrade que, aínda que algún supermercado non apareza na lista de boicote, pode ter produtos que patrocinen a Israel ou que sexan israelenses, incluso dentro da súa marca branca. Nos próximos días falareivos de outros produtos que patrocinan a Israel, mas se queredes algunha cousa en concreto, saber se patrocina ou non a Israel, deixádema nos comentarios e eu tentarei facer un vídeo sobre esa cousa o máis rápido posible. Moitas grazas por ver e ata logo.